Bueno, boa tarde a todos e a todas. Vamos dar inicio ao pleno en sesión ordinaria do 31 de xullo do 2025 ás 20 horas. O primer punto é a aprobación da ata da sesión anterior. Non sei se hai alguén que quer facer alguna mención. Non me acordo. Van dos. Moi boa tarde. Digo porque vostede sacou no pleno anterior da orden do día acta da outra sesión porque dixo que non estaba en xestión. Curiosamente eu esa sí que a vin, e a que non teño colgado neste caso é a acta da sesión de xuño. Igual que os decretos da alcaldía tampouco teño acceso a eles. Pois eu debo de ser que non teño acceso para velos porque eu pincho ali en decretos na documentación e dime que non hai ninguna documentación asociada. Claro, pero non teño acceso, non o sei. E digo eu que se dá tanto problema porque non se volve ao que facía antes, que as cousas importantes se mandan por correo ou ben que se saque unha copia por grupo. Xa non digo un por concelleiro, pero polo menos un por grupo. Así evitamos... Bueno, mirámoslo, entonces lo sacamos do orden do día e nada, se traen e van para a siguiente sesión. Moi ben. Punto número 2 do orden do día é o expediente 3047/2025, designación de festivos locais para o ano 2025. Perdón, 26. Vale, nada, sí, ten a palabra, sí, explica, sí. Vale, boas tardes a todos. É habitual que neste Concello se designen o 16 de xullo, Día do Carmen, e o 31 de agosto, Día de San Ramón, como festivos locais sempre que cadren en día laborable. E para o próximo ano, ano 26, cadran en día laborable. Entón, a proposta que traemos é esa, dedicar como días festivos de carácter local o 16 de xullo, Día do Carmen, e o 31 de agosto, Día de San Ramón. Pasamos á votación, se lles parece. Sí. Moi ben. Votos a favor? 17 votos a favor, polo cal queda aprobado este punto número 2 do orden do día. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 3. É o expediente 4485/2024, Esquema Nacional de Seguridade, certificación UNICES e tramitación administrativa. Facemos como que o explique. Sí, explica. Bueno, xa o comentamos nas comisións informativas, logo da aprobación o pasado 19 de setembro do 24 en sesión plenaria do documento da Política de Seguridade do Concello de Boiro e estando actualmente inmersos na fase de auditoría da documentación para acabar a certificación do Esquema Nacional de Seguridade, o auditor que está a revisar a nosa documentación advirte da necesidade de facer unha modificación no documento, o cal, ao ser aprobado polo Pleno, é este órgano tamén quen ten que aprobar as modificacións que se fagan ao mesmo. A modificación que temos que facer é a do punto 4, que actualmente aparece ali enumerado todo o marco normativo do Plan Nacional de Seguridade, e o auditor di que non pode aparecer aí, que ten que aparecer nun archivo adxunto, vale? Entonces, modificamos ese punto número 4 do documento, retirando todo o marco normativo que aparece aí, e o que vai aparecer a partir da aprobación nese punto número 4 é que o marco normativo está registrado nun documento anexo. Esa é a modificación que estamos facendo, nada máis. Se hai alguén que quere... ¿No? Pasamos á votación. Vale, votos a favor deste punto número 3. 9 votos a favor, votos en contra, 0, abstencións, 8 abstencións, polo cal queda aprobado este punto número 3 do orden do día. Moitas gracias. Pasamos ao 4. O expediente 5362/2024, declaración de deserto da contratación do servicio de axuda no fogar SAF do Concello de Boiro. Sí, ten a palabra. Sí. Nada, bueno, pues simplemente decir que está un pouco o día da marmota, ou como digo o título, Crónica de unha muerte anunciada, como diría Gabriel García Márquez. Bueno, este expediente foi o que foi. Eu o que aproveito para decirlle aquí en este primeiro turno de intervención é que en vista dos problemas e dos atrancos que
que dá, e sobre todo en vista de que as traballadoras non van a estar mellor tratadas que se foran traballadoras municipais, que é o que levamos pedindo dende xa hai varios anos e que vostedes votaron a favor en este pleno, pois un motivo máis para que se poñan a traballar e en vez de estar prorrogando esta licitación e esta privatización, pois aposten de unha vez por a municipalización e traian aquí o comezo da mesma. Tamén quero aproveitar para recordar o traballo que fan estas mulleres. Hai escasos días tuvemos a noticia da traxedia de unha morte dunha traballadora do SAF no Porriño. É o pan de cada... A ver, non estes extremos, evidentemente, pero, a ver, moitas veces tratar con certas persoas que teñen determinadas demencias, tipos de enfermidades que poden resultar incluso a veces agresivas ou supoñer incluso certa confrontación cas propias coidadoras. Isto pasa moitas veces. É un traballo que, como din elas, moitas veces non está suficientemente pagado, non? Entón, pois vai dende aquí o meu recoñecemento e como membro desta corporación, pois a ver se traballamos tamén un pouquiño. Eu creo que a municipalización é a mellor forma de facelo por mellorar as condicións destas traballadoras. Moitas gracias. Moitas gracias. Sí, señora Suárez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Pois, neste caso, alegrámonos de que a contratación do SAF quede deserta, xa que nas condicións na que elaboraron vostedes esta contratación non se ia garantir a correcta prestación do servicio. Eran unhas condicións a todas luces insuficientes, xa o dixemos aquí. Recordar que no estudio económico nin tan sequera se tiña en conta o persoal necesario para prestar o servicio, entre outras moitas cousas que xa comentamos aquí tamén no seu día. E todo isto, pois non ia en detrimento da empresa, algo que ainda é peor, ia en detrimento das traballadoras e, polo tanto, tamén en detrimento da calidade do servicio, porque se as traballadoras non están nunhas condicións laborais e salariais, iso repercute tamén na calidade do servicio. E ben, ímonos abster neste punto, a pesar de que nos alegramos, pois que votar a favor sería que nós, o BNG, fose cómplice do seu proceso de licitación, co que non estivemos de acordo en ningún momento, para nada. E, chegados a este punto, e dado, estamos vendo que a contratación non foi posible, pois, dende o BNG, pedímoslle que cumpran co acordo plenario, que cumpran coa moción presentada polo BNG que foi aprobada, recórdolle tamén, aínda que xa o fixeron, que tamén vostedes votaron a favor, na que se pedía que a xestión do SAF, do Servicio de Axuda do Fogar, fose directa, se prestase directamente desde o Concello. E non nos vale a desculpa que poñen sempre de que económicamente non é viable, porque quero recordar tamén que o Concello, como administración máis próximo ao cidadán, está para dar servicio, non está nin para sacar beneficio, nin para que ese servicio lle sexa rentable. Existen moitas posibilidades para que o SAF sexa de xestión directa e só hai que ter vontade de facelo. Polo tanto, solicítolles, pídolles que valoren vostedes, xa que estamos agora no abismo, xa que non se fixo a contratación do servicio, pois que valoren vostedes a municipalización tal e como se aprobou aquí neste pleno. Xa por outro lado, desde o BNG dicir tamén que lamentamos o asesinato da traballadora do SAF do Porriño esta mesma semana e queremos anunciar que mañán ás 12 do mediodía, diante do Concello, aquí en Boiro, pois hai convocada unha concentración en solidaridade con esta traballadora asesinada e tamén polos dereitos de todas as traballadoras do SAF. E, dende aquí, animar e convidar a todo o mundo a participar. Moitas gracias, señor Suárez. Primer turno. Sí, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Yo neste primer turno, como concejal que non foi ás comisións informativas sobre este tema, aquí teño unha dúda. Pon garantía definitiva denegación aval Caixa, denegación aval BBVA. Entendo que presentaron ese documento que lles denegaban os avales, non? Só por eso, sí. Vale. Moitas gracias. Sí, ten a palabra. Ben, boas tardes, noites. Efectivamente,
No mes de decembro do ano pasado iniciamos neste pleno da corporación o procedemento para a licitación do SAF, o Servicio de Axuda no Fogar, unha contratación que superaba os 5 millóns de euros en 4 anos, unha das maiores, por dicir a maior, hasta o momento do Concello de Boiro. Nese proceso de licitación presentáronse dúas empresas. Unha delas non presentou documentación polo canal que tiña que facelo, pola ventanilla que tiña que facelo, polo tanto, non se considerou, e a segunda delas, cumprindo todos os requisitos, non presentou o aval en tempo e forma. Polo tanto, o que corresponde é desistir deste procedimento e vémonos na obriga, polo tanto, segundo a normativa vigente de, como xa digo, íbamos a aprobar agora desistir deste procedimento para, evidentemente, comenzar un novo, porque iso é a lei o que di e o que temos que facer, que é, ao final, cumplir e acatar. Por lo tanto, procedemos a desestimar e, posteriormente, volver a iniciar unha nova licitación realizando os correspondentes modificacións se así se estima pertinente pelos servicios técnicos. Con todo, sí que é certo que volvo a incidir no seguinte. A licitación, estes pregos, podense resumir en 3 feitos. Co que temos encima da mesa, co que xogamos, que é o orzamento municipal, o ordenamento xurídico e a familias, eses pregos cumplían eses 3 piares básicos. Cando digo que protexen as familias e as persoas usuarias, refiérome a que, bueno, o Concello de Boiro no ano 2010 tiña 23 usuarios. No ano 2018 destinaba 19.900 euros. No ano 2019, 99.000 euros. E o ano pasado, no ano 2024, 704.000 euros. Eu creo que pasar de 23 usuarios a 19.000 euros a 704.000 euros crea un compromiso bastante grande que ten o Concello de Boiro cas familias. A maiores, eses pliegos garantizaban as boas condicións de traballo para as traballadoras, non solamente no económico, sino tamén en medios, materiais, formación, seguridade, dereitos e contratos. Aquí moitas veces se falou do número de traballadoras, e que non hai que guiarse polo número de traballadoras, hai que guiarse polo número de horas. Se nós temos asignadas 5.200 horas, podemos facer 5.200 contratos de 1 hora, pero non ten sentido. Non podemos promover contratos de 2 horas ou de 4 horas. Temos que ir a unha calidade de traballo boa e digna. E a maiores, no punto terceiro, que é ese orzamento municipal, ao final, a licitación garantía unha certa estabilidade á economía municipal. O servicio SAF é un servicio que, como xa digo, destinamos 700.000 euros que non tiñamos que destinar. O SAF debería estarse pagando mitad da Xunta de Galicia e a outra mitad do goberno do Estado. Non o fan e, polo tanto, nos rouban. Os veciños e veciñas de Boiro estamos pagando uns impostos para financiar o que non deberíamos financiar porque nos están roubando. Ao fin, é así de sinxelo. Pero, como hai un compromiso cas familias e un compromiso co servicio, pois aportamos e temos a vontade de destinar eses máis de €500.000 largo ao servicio de axuda no fogar. Polo tanto, procedemos, como xa está máis que claro en este punto, a desestimar este procedimento para co ánimo de volver a comenzar un novo. Muchas gracias, señor. Segundo turno, se ten a palabra. Sí, bueno, a mí sorpréndeme que este goberno poña como excusa tan sequera o tema económico, porque, bueno, creo que no seguinte punto vamos a aprobar a operación de crédito da Casa da Cultura na que nos vamos a gastar 4 millóns de euros. Home, se cadra, ao mellor era máis prioritario gastar unha parte deses cartos, ni siquiera facía falta todos, en darlle a estas traballadoras unhas condicións dignas, facendo unha xestión directa do mesmo a través da municipalización, que é o que se pide, e non, como vostede acaba de anunciar, outra vez, continuar ca privatización do servicio. Bueno, eu, sinceramente, é o modelo do Partido Socialista, tennos acostumbrados a dicir unha cousa en campaña ou votar unha cousa cando está na oposición e a facer outra distinta cando está no goberno, e isto é un exemplo máis. É dicir, pois aquel día, se foran honestos, collían e votaban en contra da municipalización. Non sei por que votaron a favor se ni siquiera iban a traballar por eso. É dicir, porque aquí o que se lle vota en cara, quizáis, non é tanto que digan, bueno, é un proceso largo que require papeleo administrativo, é que ni siquiera moveron un peso, un dedo para leválo adiante, non? Simplemente nos traen
Isto, e xa lle dixemos nas outras veces que veo isto parece un pouco el día de la marmota, pero nin fixeron o máis mínimo esforzo por municipalizar o servicio, nin o van a facer. Porque está claro que non o van a facer, xa anunciou aquí o concelleiro que non o van a facer. Bueno, pois isto é a coherencia do Partido Socialista. Nada, seguiremos loitando, seguiremos apoiando as traballadoras nas súas demandas e, bueno, se este goberno non quere facelo, esperemos que no futuro haxa un goberno que si aposte directamente por a municipalización e non por continuar co servicio privatizado. Moitas gracias. Segundo turno. ¿No? Sí. Ten a palabra. Muchas gracias, señor presidente. Bueno, ha dicho que se presentaron dos ofertas, una que no presentó por los cauces legalmente establecidos, que es la plataforma de contratación. Lógicamente, bueno, no habla muy bien de la empresa, ¿no? Porque si es uno que va a un procedimiento público, sabe que para contratar con las administraciones públicas hay la plataforma. Gustará más, gustará menos, funcionará mejor o peor la plataforma, pero la plataforma no habla bien de la empresa. Y en cuanto a esta, que bueno, no le dieron los avales, pues bueno, cuando la empresa no le muestra unas garantías suficientes a los bancos, no dan los avales, lo cual también, pues, hasta casi es mejor que no venga, ¿no? Porque a lo mejor nos genera después un problema con los empleados, ¿no? Que tenga. Usted, cuando nos vendió esto, nos vendió que esto iba a ser la leche. Yo me acuerdo que casi estuvo una hora hablando. ¿Se acuerda que aquel día le dije, yo ya me he perdido hace 20 minutos? ¿No? Bueno, pues no fue la leche, se le han presentado dos, uno ya de aquella manera y este tal. Bueno, tendrá que darle una vuelta, para asumir las responsabilidades que le correspondan en esto, porque si hubiese sido la panacea, pues hubiese presentado más empresas, ¿no? Después dice usted una falacia, ¿no? Habla de que le roba la Xunta y el Gobierno del Estado, que tiene que poner 50 y 50. Mire, de 12 euros que cuesta el SAF este año, la Xunta paga 9,7, entonces ya pone, por mes la Xunta. Con los de Madrid tiene usted hilo directo, hable con ellos y que manden. Muchas gracias. Sí, tenga palabra, señor Treus. Gracias por finalizar e intentar aclarar un pouco, porque eu entendo, efectivamente, naquele pleno falábamos moito e eu decía que é un servicio moi complicado e realmente as situacións como estas danme certa pena, porque non debemos xogar no ámbito das políticas sociais e de igualdade, non deberemos intentar buscar un rédito político. E eu aquí en este pleno tuven que aguantar o que tuven que aguantar, aquí chegou a decirse cando este pliego foi ao Tribunal de Contratación de Galicia de que estaba perdido e de que se éramos valientes, que se lo perdíamos que dimitiese. Pois ao día seguinte, ao mellor, que ir ca verdad por diante abre moitas portas e o karma existe, o universo envía señales. Ao día seguinte do pleno, o Tribunal de Contratación de Galicia doulle a razón a este Concello. E parece que se quedou olvidado, pero non hai que olvidar. Aquí falaronse moitas cousas, deféndense a municipalización, intentouse nun pleno cizañar as traballadoras ou a representación sindical das traballadoras, vale, eu voto moito de menos ou lamento moito, mellor dito, que se intente politizar un asunto que non hai que politizar. Eu decía naquel pleno e volvo a repetilo. Se temos un número de traballadoras e aquí se están de baixa, como se pretende cubrir esas baixas co servicio municipalizado? Se non podemos contratar, porque a lei non permite contratar, e os fondos son reducidos, como salvamos a cuestión esa? Tampouco tería sentido municipalizar un servizo para o día seguinte, para cubrir esas baixas, contratar a unha empresa, porque estaríamos no mismo. Hai un punto adicional do que non se fala. No caso hipotético de que se municipalizara, o día seguinte as traballadoras tiñan que presentarse a unha oposición. Porque aquí as plazas se ganan por oposición, por mérito e capacidade. Non se dan a dedo. Polo tanto, e digo máis, hai uns datos da FEGAMP que, se queredes, hai información suficiente, hai datos da FEGAMP que están representados todos os partidos políticos, vale? Solo 53 concellos de Galicia, e somos 313,
solo 53 teñen o servicio municipalizado, dos cales 45 de 53 son menores a 5.000 habitantes. Non hai ningún concello maior de 15.000 habitantes co servicio municipalizado. Por algo será. Por algo será. Eu aquí fixen unhas preguntas, tuvestedes meses suficientes para resolvelas, traballalas, falar cos técnicos. Pero nada, é máis bonito chegar ao pleno, criticar, decir lo que sea. Pois vou a decir máis. Evidentemente lamentamos o asesinato, que foi un asesinato no Porriño. Pero cando hai unha usuaria ou unha familia do usuaria e hai que ir a un xuzgado, eu non vin a determinados concelleros da oposición defender as traballadoras. Cando hai un caso grave, que por cierto, un caso grave onde descubrimos que hai unha traballadora de baixa que está traballando en B, un caso grave con esquizofrenia, eu aí non vexo defender aos concelleiros da oposición ás traballadoras. Cando hubo casos, un caso de acoso sexual, eu non vin aos concelleiros da oposición defender ás traballadoras, porque só vos acordades delas no momento do pleno. E moito, hai que dicilo, por parte da CIGA. Ese brazo, ese exército do BNG, porque que outra razón hai que o concelleiro do BNG de Rianxo veña aquí a facer unhas declaracións coa CIGA a la porta del Concello de Boiro. Eu solamente vos pido, vos teredes os vosos programas, vos teredes as vosas cuestións e ideas, pero a realidade é imperante. Non Ribeira, goberna o BNG. Contratación pública. Santiago, contratación pública. Pontevedra, contratación pública. Carballo, contratación pública. Boeu, contratación pública. Cangas, contratación pública. Rianxo, hasta fai 2 días, contratación pública. Eu estou de consejos vendo que para mí non tengo, non me gustan. Eu creo que a maior defensa que hai o servicio, e efectivamente temos uns pliegos moi exixentes, a mellor hai que reducirlos un pouquiño en exixencia. Pero eu, como xe digo, creo que a maior defensa é esa, cando el dato mata el relato. 2010, goberno BNG de Boiro, servicio privatizado 23 usuarios. 2018, goberna o Partido Popular 19.000 euros, logo aumentan, efectivamente, a 90.000, aí xa hubo un interés. 2024, 700.000 euros. 700.000 euros que destina o Concello de Boiro a un servicio que eu de verdad insisto que non o utilicen políticamente por un interés, simplemente fagamos o que temos que facer, que é dar servizo, cumplir ca normativa, protexer as familias, protexer as traballadoras e tamén protexer a economía municipal. Nada máis. Moitas grazas, señor Treus. Pasamos á votación deste punto número 4 do orden do día. Votos a favor? 9 votos a favor. Votos en contra? 0. Abstencións? 8 abstencións, por cal queda aprobado este punto número 4 do orden do día. Pasamos ao punto número 5, o expediente 1564/2025, operación de crédito, rehabilitación da Casa da Cultura. Préstamo. Primer turno de intervención. Ten a palabra, señor Xurxo. Moitas gracias, señor presidente. Para non politizar, vaya farta de falacias e demagoxias acabo de soltar. En fin. 1,5 millón que van para unha obra que veremos si non os temos que poñer o noso bolsillo. Recordo que foi o que lle dixen. Ben, tal e como están as cousas, eu non sei, cada día creo que é máis probable que os teñamos que poñer o noso bolsillo. Sobre todo tal e como están as cousas en Europa. Non me decía vostede que era cousa de Europa, da Comisión, da señora von der Leyen e toda esta xente. Bueno, pois xa veu vostede o que fixo en este mes, a que se dedicou a facer este mes a esta señora. Eu creo que
estaban a tempo de recuar, de facer unha obra un pouquiño máis humilde, máis axeitada ás necesidades de Boiro, tendo en conta de que posiblemente vamos ter que pagar o noso bolsillo, pois, bueno, se vamos ter que pagar o noso bolsillo, pois, dimensionar un pouquiño máis a obra, bueno, siguen adiante, patadón para adiante. Esta obra vai condicionar, non o digo eu, digo nos informes de intervención, o orzamento, o tema económico, a economía do Concello para o próximo ano e seguramente para máis tempo. E é a súa mega construcción, a súa aposta, evidentemente, votamos no seu día en contra do todo o que é o tema económico desta obra, porque, xa digo, nos parece desmesurado e, por ser coherente, seguiremos votando o mesmo. Moitas gracias. Moitas gracias. Gracias, señor presidente. Pregúntanos o señor Treus e nómbranos un reteile de concellos e pregúntanos pola contratación pública deses outros concellos. Igual esqueceu mencionar o da Pobra, que tamén está o BNG nun cogoberno, así que municipalizaron o SAF, pero, bueno, eu xa non vou entrar neso. Nesa retaíla que vostede nos quere nombrar aquí, eu simplemente vou fazer unha pregunta directa. Quen votou a favor de municipalizar o SAF de Boiro aquí neste pleno? O PSOE votou a favor. Entón, non veñan con política de vendefume, con políticas hipócritas, porque van a ir caendo as caretas. Intentan atacar, non sei, das súas palabras, as súas referencias da vinculación que quere facer co Bloque, ca CIGA, e nombra aquí incluso persoas concretas. En fin, cada un xa se desacredita solo. Simplemente eu nunca me metería, nin vou a criticar, nin a forma de traballar, nin de xestionar de ningún sindicato. Alá cada un ca súa forma de traballar e de xestionarse. Eu, de verdad que isto é alucinante. Ben, para o servicio de contratación do SAF buscan moita estabilidade orzamentaria, pero, bueno, para un proxecto innecesario como é a obra faraónica da Cachada, hipoteca en Boiro, 20 anos, non se sabe ainda moi ben o que vai custar o proxecto, pero non pasa nada. Entón xa lle adianto que deste punto, pois imos votar en contra. Igual que votamos en contra na proposta do seu día, tamén votamos en contra do proxecto de rehabilitación da Cachada. E por que? Por ser un proxecto desproporcionado e innecesario, e témolo claro desde o primeiro día, que sempre votamos en contra de todo o que ten que ver con este proxecto de rehabilitación da Cachada, que é unha obra faraónica. A mellora da Casa da Cultura é necesaria? Sí, é necesaria, xa o deixamos no seu día, pero este podería facerse tamén con un proxecto máis humilde e menos costoso. Este crédito, pois, como xa se sabe, que xa se falou aquí en múltiples ocasións, supón hipotecar Boiro a 20 anos para realizar, como digo, unha obra faraónica coa que non estamos de acordo. De entrada xa se estima un custo de 4,5 millóns de euros e ao final da obra todo indica pois que non van a chegar nin 5 millóns, que é fuerte, Por outro lado, pois, nun primeiro momento, vendíannos aquí a moto do 1,5 millón de fondos Next Generation que iban a recibir para sufragar parte desta obra, pero que por tema de prazo xa se sabe que vai ser imposible. E a prova é o suplemento de crédito que van a meter despois por urxencia. Xa digo, esta obra o que vai a custar a Boiro é un despropósito, os veciños e veciñas de Boiro non merecen estas xestións, nin hipotecar Boiro para obras faraónicas. Nada máis, gracias. Moitas gracias. Primer turno, segundo. Primer turno, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Como xa aprobamos en este pleno, presentouse a concurso público de ofertas a contratación da póliza de crédito que financiase a parte municipal da rehabilitación da Casa de Cultura, que, como xa temos amplamente comentado, ten unha parte subvencionada e outra que se financia con recursos propios. A este concurso presentáronse 3 empresas, a Banca, CaixaBank e o Banco Bilbao Vizcaya, sendo este último que presentou a oferta máis ventaxosa para o Concello, que é a de Euribor con revisión trimestral máis 0,40. Como esta contratación excede do 10% do orzamento municipal, a súa tramitación corresponde ao Pleno. Por iso solicitamos o voto favorable a esta adxudicación de esta contratación e poder levar a cabo así as obras de rehabilitación da Casa de Cultura. Muchas gracias. Segundo turno de intervención. Sí, ten a palabra. A única obra, a única partida que crece no orzamento municipal. A única modificación que fixeron ata agora
e a única cousa para que van cartos. Decíame vostede o outro día, se recorda, no pleno dos orzamentos, decíame vostede, facía unha retaíla moi parecida a que fixera o seu compañeiro, de datos absolutos, acórdase, gastamos 400.000 euros en pavimentación, gastaban 700.000 o ano pasado, e casi 900 os anteriores, de forma sostida. Xa vimos dunha rebaixa. Pero para aquí, 5 millóns de euros, como se di 4 millóns, cos intereses e tal iránse seguramente a 5 e veremos se non hai que volver a traer algunha operación de crédito máis. Sobre todo se queren cumprir cos plazos, ainda que, como xa se lle dixo por aquí no seu momento, os plazos xa estamos fora de plazo. Temas de saneamento, igual. Parece ser, isto farei-yo, se quere responderme agora, se non farei a pregunta en rogos e preguntas, parece ser que xa o tema do decure xa non se vai a facer, porque creo que non hai cartos a Diputación ou non se aprobou. Non sei como está o tema, a ver se me poden explicar se queren agora, se non no turno de rogos e preguntas. Todo o que é esa fase de saneamento da terceira fase de saneamento do río Coroño seguirá esperando máis tempo, pero para isto, porque vamos a incluir tamén Loxo por Mar do Río, enseño, pero para isto vamos a meter cartos dos que non hai, vamos a endebedarnos, como se dixo, a 20 anos. Outros centros sociais de Boiro que están a caer, bueno, anunciou vostede que se iban a poñer co de Cabo de Cruz. Bueno, benvida sea ahora, esperemos que sea máis pronto que tarde. E servicios, como por exemplo pode ser o tema do SAF ou outras cuestións que poderían vostedes haber feito unha contratación moito máis flexible xa no seu momento e que garantise, incluso que a súa fórmula que non compartimos, señor Treus, e que garantise unhas mellores condicións salariais, porque vostedes podían haber posto no pliego de condicións unhas condicións salariais mellores, perfectamente podían equiparar a das traballadoras municipais, por exemplo, sin ir máis lonxe, pois por aí podían sacar cartos, non, para iso non hai cartos para esta obra faraónica. Bueno, pois están vostedes no goberno, son vostedes os que deciden onde meter os cartos. Nos, dende logo, non nos parece de recibo que, despois de todo a presión fiscal que tuveron que soportar os veciños de Boiro durante este mandato, en estes 2 anos, que prácticamente todos esta primeira mitad de legislatura foi traer subidas de impostos, pleno sí e pleno tamén, bueno, pois agora todo eso se vaya en unha obra que, como digo, dunha dimensión que nadie pediu. Solamente vostedes, que, bueno, non sei, o día que a inauguren terán que facer chamadas a todo o Partido Socialista de Galicia para ver se son capaces de encher eso. Veremos se dura cheo algún día máis que ese. Nada, reiterar outra vez o voto en contra e, bueno, espero que cambien as súas prioridades de gasto daqui ao que da final da legislatura. Moitas gracias. Señor Triñanes, segundo turno. ¿No? Sí. Señor García Díaz, tenga palabra. Muchas gracias, señor presidente. Más que nada una aclaración del punto anterior, señor Treus. Cuando se dije en la oposición, creo que desde el Partido Popular no hemos hecho política con tal. Entonces, yo le pido, por favor, que tal. Yo le hago política con el tema del SAF porque usted se dice que parece que nadie pone dinero. Bueno, entonces, discutimos usted y yo, que la Junta pone hasta aquí, a usted le parece poco y poco más, pero bueno, no hacemos con el servicio, el cual yo considero básico, imprescindible para cualquier concello y ojalá fuera mejor y hubiera más dinero para él. Vale. Al punto del orden del día. Miren, nos vamos a votar en contra, lógicamente. Sabe que es una obra que y además o que nos din na calle, ¿no? Que é unha obra que non pediron nada, que ustedes non venderon da campaña electoral, etcétera, etcétera. Bueno, pues é o que tal. Eu sigo dicindo que esta obra é a situación que vai a conlevar, ao final tendremos que pagar entre todos os veciños, porque penso que 1,5 millón ainda siguen sin contestarlles, non? Vale. Pois creo que o plazo para ejecutar a 31 de marzo teño en tal e justificado a 30 de junio. Creo que o proxecto, aí me podo equivocar un mes, que o proxecto poñía que el cronograma era por un ano, o sea que non dá.
Bueno, pues, efectivamente, vai ao 100% a financiación, salvo que se consiga de outras administracións, que espero que estén facendo alguna gestión para conseguir algúns cartos e poder reducir esta carga financiera do Concello. Lógicamente, visto todo isto, se usted estuviera no seu sitio, votaría contra, lógicamente. Ríese, pero me dá razón. Pois mire, blanco e en botella, vamos a votar en contra. Muchas gracias. Moitas gracias. Segundo turno, ten a palabras. Gracias. Ríome porque eu votei a favor do Club de Remo. Sí, sí. Sí. No. Votamos a favor porque ninguén votaba en contra do Club de Remo, acórdome ben. Votamos a favor da construcción do Club de Remo, aínda que lle votábamos en cara que a Xunta de Galicia tuveran que pedir un crédito, que non lles daba nada para construir o Club de Remo. Bueno, vamos a intentar sacar esta obra tamén adiante con todas as complicacións que pode haber no camiño, así como fixemos tamén co Club de Remo e como fixemos co Pazo de Goiáns. Vamos a intentar que isto vai adiante tamén. E a obra da rehabilitación da Casa da Cultura, primeiro, nós sabíamos da necesidade que ten o edificio, un edificio que ten xa 40 anos, e bueno, que sabíamos da necesidade de rehabilitación que tiña, que era necesario darlle unha volta, e é a raíz de que saliron a posibilidade de pedir uns fondos Next Generation para a rehabilitación deste tipo de edificios que solicitamos 1,5 millón. E cando se nos foi concedido, pois arrancamos para facer a obra. Non presentaron vostedes na campaña? Non sabíamos que iba a salir unha línea de crédito para este tipo de edificacións e saleu, e concedéronola, e agora vamos a intentar que sala para adiante. Unha puntualización, vale, que se fixo sobre o tema dos soldos e o SAF. A ver, o tema do SAF e uns pliegos entenderá que un concurso entenderá de 6 millóns de euros, pois non se lle pode facer un xuicio tan simple, non? Haberá que darlle unha volta, coincido con vostedes que haberá que darlle unha volta porque non se presentou máis empresas, pero facendo unha comparativa, resulta que atopamos un concello que está actualmente licitando o SAF. Un concello ao cal se lle presentaron 6 empresas. Bueno, pois o Concello de Boiro, no seu estudio económico, no sueldo dos auxiliares ten un 12% máis que ese concello e no sueldo das coordinadoras ten un 14% máis dese concello. Por que a ese concello van 6 empresas e a nós veu unha e outra mal? Teremos que valorar que foi o que pasou e intentar corregir as cousas que hai que corregir para que este concurso sea apetecible para as empresas. Pero, repito, estábamos un 12% por enriba dos sueldos das auxiliares de outro concello, un 14% por riba das coordinadoras, en canto a sueldos, e a nós se nos presentou unha que non lle dan os avales, e a ese outro concello presentaronlle 6 empresas. Entonces, repito, non é para facer unha valoración simplista, porque non é de facer unha valoración simplista un concurso destas características. É ben certo que haberá que dar unha volta, é ben certo que haberá que mirar sempre na presentación do concurso pola mellora das traballadoras e a súa defensa e a defensa dos seus postos de traballo e que realicen o traballo o mellor posible, pero, repito, non é cuestión simple a comparativa porque non se agarra por aí. Moitas gracias, señor Ruiz. Pasamos á votación deste punto número 5 do orden do día. Votos a favor? 9 votos a favor. Votos en contra? 8 votos en contra, lo cal queda aprobado este punto do orden do día. Moitas gracias. Bueno, vamos a levar un punto de urxencia, vale, sería o expediente 2897/2025 e a aprobación do suplemento de crédito 2/2025. Bueno, saben que temos que votar a urxencia por incluir no punto do orden do día e o motivo da urxencia ven derivado de que mentre non se teña aprobado este suplemento de crédito non se pode adxudicar a obra da rehabilitación da Casa da Cultura e, como todos saben, esa obra ten concedida unha subvención que a súa vez está supeditada ao cumplimento dunhas datas concretas. Vamos a pasar a votación da urxencia. Votos a favor? 9 votos a favor. Votos en contra? 8 votos en contra, por lo cal queda aprobado e vamos a incluir
este punto no orden do día. Non sei se queren que fagamos un receso ou continuemos xa co tema. Si, continuamos. Si, bueno, pois, primer turno de intervención. Ten a palabra, señor Suso. Si, nada, seguindo co tema do fío anterior, pois, bueno, o que decíamos, non? Outro 1,5 millón de euros máis para esta obra, que porque vostedes salan das rolas de prensa dicindo que son 3,8, a realidade é que entre o marxe de gasto, o tema dos intereses e toda esta cuestión de momento vamos a ter que en principio soltar aos veciños de Boiro casi 5 millóns de euros. Veremos o que retorna, veremos o que nos devolve, si nos devolve ou si conseguimos esta subvención dos fondos da Just Generation, pero de pronto vamos fora de plazo. E dependemos de que alguén arriba pois teña a ben prorrogar isto. Bueno, pois así estamos xogando a ruleta rusa, al casino, cos cartos dos veciños de Boiro. En fin, é o que hai. Tamén, que antes non o fixen, quería sobre o tema do SAF, que decía vostede que non había que frivolizar, non había que ser simplista. Bueno, pois dei un pouquiño tamén discurso ao seu concelleiro. É dicir, sabe vostede que non ten moito sentido que agora a xente da oposición que temos os nosos traballos e que temos que ir a traballar e que non cobramos a dedicación exclusiva, tiñamos que ir a todos os xuicios de todos os traballadores do Concello de Boiro. É un pouco estúpido, por poñer un exemplo. E saben os traballadores de Boiro, ademais, porque xa lle digo, falamos bastante frecuentemente con eles, cos sindicatos, co comité de empresa, cas empresas para as que traballa o Concello de Boiro, sabe, agora sí que sabe vostede que sí que falamos, verdad? Pois que teñen o noso apoio, aínda que evidentemente non temos a dedicación exclusiva e non podamos estar personalmente en todas e cada unha das cuestións que teñen eles co Concello ou nas súas vidas persoais. Pero, bueno, eso é demagoxia, e vostede sabe, vostede é suficientemente inteligente como para saber que o que fixo aquí foi unha retaíla de afirmacións demagóxicas. Pero, bueno, en fin, consejos vendo que para mí non teño. Volvendo outra vez ao tema do préstamo, bueno, veremos se non é o último que ven a este Concello con respecto ao tema da cachada, porque claro, unha vez que empecen, a medias non se vai a deixar. Entón, pois, a ver se dan os cartos dunha vez. Esperemos que sí, porque como lle dixen xa no anterior pleno, xa lle redixera, esperemos que cheguen os cartos, porque como teñan outra vez que sacar de algún sitio, pois non apetece ter que volver outra vez a pagar outra subida do IBI ou outra subida de tasas en xeral, non? Moitas gracias. Gracias, señor Teñanes. Primer turno de intervención, señor Suárez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, moi breve, porque neste tema para a obra faraónica xa está todo dito. Aprobamos definitivamente o suplemento de crédito por un importe de 1.529.072 euros. Outra partida para esa obra. Aprobamos tamén desestimar unha alegación presentada por unha persona que fala dun custe desmesurado. Bueno, razón non lle falta, aí coincidimos. Anunciar o noso voto en contra e a ver en que importe finalmente, como dixen antes, se queda esa obra e cantas modificacións de crédito vamos a continuar facendo a medida que vai avanzando as obras para destinar fondos aí. Nada máis, gracias. Muchas gracias, señor Suárez. Segundo, señor Ruiz, primer turno. Logo da aprobación plenaria o pasado 17 de xuño do suplemento de crédito 2/2025 e logo da súa exposición pública, presentouse unha alegación. No informe de intervención que fala desta alegación, indícase literalmente que a reclamación achegada non ten cabida en ningún dos supostos legalmente establecidos como a reclamación contra a modificación orzamentaria, porque non cabe a súa estimación. É por isto que a proposta que traemos á consideración do Pleno é, primeiro, desestimar a alegación, segundo, aprobar definitivamente o suplemento de crédito 2/2025, terceiro, o recurso utilizado será a operación de crédito que está en tramitación e cuarto, o presente acordo poderá ser impugnado ante a xurisdicción contencioso administrativa. Moitas gracias. Segundo turno de intervención. Sí, ten a palabra, señor García Díaz.
Muchas gracias, señor presidente. Bueno, como no podía ser de otra manera, este es el otro trozo de la financiación. Votaremos en contra. Tengo una duda. Para eso, como dice doctores, tiene la Santa Madre Iglesia, ¿no? En la iniciación se había iniciado la licitación ya del proyecto, que está en la plataforma de contratos, cuando no era firme aún la partida esta. Hasta aí. Teño as dudas que poderá surgir ese problema, porque xa sabemos como como alguén enrede, pasan as cousas que pasan despois, ¿no? É a duda. Despois felicitar ao señor interventor accidental por su informe bien fundado e nada máis. Muchas gracias. Moitas gracias. Pasamos á votación deste... perdón, sí, ao segundo turno. Sí, perdón. Non, sí, aclarar esta cuestión que efectivamente e ben derivada de que o proxecto presenta unha ejecución dun ano. Como o proxecto presenta unha ejecución dun ano e ten que estar rematado en maio, non daban as cifras. Entonces, por eso, o Departamento de Intervención non permitía a adjudicación do contrato cando xa o mesmo proxecto incumplía as datas. Por eso nos obligaba a que, se queríamos adjudicar, tuvésemos a financiación asegurada. Por eso tenemos esta proposta aquí. Pero durante este tempo, dende o pleno anterior ao día de hoxe, xa se licitou, xa houve unha empresa que se presentou, xa se fiscalizou a presentación e en principio está todo correcto e xa anunciou que sí que a pode facer en 9 meses. Xa o anunciou. Non se adjudicou. Para presentar oferta non hai estabilidades. Non, está rematado xa. Está rematado, sí, está rematado. E xa anunciou que é quen de facela en 9 meses. Vale. Entonces, eu entendolle iso que me están dicindo, evidentemente, pero temos que falar de cuestión certera, e a cuestión certera é que o proxecto, a ejecución do proxecto era un ano, que agora a cuestión certera é que hai unha empresa que di que vai facer en 9 meses, cuestión certera é que se o fai en 9 meses e é quen de facela, nós vamos a ter a subvención de 1,5 millón xa concedida, vale? E cuestión certera é que vamos a ter que poñer só 2.700.000, que é a parte que financia o municipio. Esos son, a día de hoxe, as cuestións que podemos poñer encima da mesa. Que se vai ir a 5 millóns, que vamos a tardar 2 anos en facela, que non se acaba máis, que vamos a ter que vir aquí a pedir máis créditos. Pois igual, sí, non sei. Pero a día de hoxe, o certero é que temos concedida unha subvención, que temos licitada a obra, que temos unha empresa que anuncia que a vai facer en 9 meses e que cumplimos os datos para chegar a poder, facer a obra no tempo que nos indican que a temos que facer. Que é unha obra complexa? Sí. Que os tempos son xustos? Sí. Que van traballar día e noite? Non sei. Non sei. Non sei. Se o fan, pois eu agradecería, porque vamos a ir todos máis tranquilos. Que en Europa prorrogan? Ojalá. Ojalá, porque, xa o dixemos no pleno anterior, non estamos nós solos en isto. Hai moitísima máis xente pedindo, por favor, que se prorroguen estos fondos. Pero, repito, do que podemos falar hoxe son das certezas, e esas son as certezas que temos. Que mañán vira, como digo o mariñeiro, entrados ao mar, xa miraremos a ver como está o tempo. A día de hoxe, o que temos encima da mesa é isto. Unha subvención concedida, un prazo para executar a obra, unha empresa que nos di que sí que a pode executar, e vamos a confiar en que así sea. Moitas gracias, señor Ruiz. Pasamos á votación deste punto de urxencia. Votos a favor. 9 votos a favor. Votos en contra. 8 votos en contra, polo cal queda aprobado este punto de urxencia. Nada, continuamos na actividade de control na dación de contas de créditos, de decretos, pois nada, sacámolo, lo de antes, e nada, e por último, ruegos e preguntas. Vale, señor Sucio, ten a palabra. Supoño que lles chegaría, fixe unha pregunta por escrito, porque, o xente que se puxo en contacto comigo polo tema da praia para mascotas en Boiro, que vostedes habían anunciado que iban a habilitar este verán, e, este verán xa, por plazos, imposible. E, claro, a xente, está pendente deso, non? Creo que incluso se recolleran firmas no seu día,
Para isto non sei cantas veces se recolleron, pero en Boiro seguimos sin ter unha praia habilitada para mascotas, non? Entón, as miñas preguntas en base a isto son as que teñen por escrito, que si lles pasaron a pregunta que a fixen con antelación, porque precisamente quería que contestasen no pleno. Si ten previsto o Concello declarar unha praia canina neste ano para mascotas en Boiro, como prometeu no seu día, ou como comunicou no seu día. E dúas, isto sí que me insiste moito, son consciente da complexidade, pero tamén se pide que se habilite unha zona céntrica en Boiro para que a xente que non poida desplazarse a sitios máis apartados do Concello poida levar o can. Non, concretamente, si se vería posible habilitar unha parcela na praia de Barraña, en canto unha zona apartada, quizáis hacia o muelle de Chouza sería o millor sitio, non? Entón, a miña pregunta é se o Concello, a Concellería de Medio Ambiente, se puxo en contacto coa Xunta de Galicia ou valora facelo nun futuro próximo para estudiar se algunha zona da praia de Barraña pode ser susceptible, sabemos que actualmente non, pero podería ser susceptible de cambiar a súa normativa para poder ser declarada como praia apta para a presenza de mascotas durante todo o ano. Con respecto a isto xa lle digo que a praia de Barraña teña unha protección especial co tema das aves con respecto aos informes de previos a cando non había nin paseo marítimo, é unha cuestión tamén de mirar, non? Porque nin no pasado, con todas as actuacións que se fixo en esa playa, con todo o que se urbanizou en esa playa, ca area que se lle meteu a esa playa, xa lle digo por non botarlle a culpa únicamente a vostedes, con todo o que se fixo en esta playa, nin tampouco no presente, porque xa digo, se vostedes van á normativa no anexo nas playas de especial protección para o añamento da píllera, hai unhas normas ata o día 15 de xullo para limpar a playa e tampouco se cumplen porque por aí pasan os tractores exactamente igual que calquera outra praia que non teña esas características de protección. Si nos podemos un pouquiño ser tan flexibles con estes temas, porque non podemos mirar de serlo tamén para o tema de que a xente poida ir ali ca súa mascota e disfrutar tamén dos areais do noso Concello. Esta é a miña pregunta con respecto ao tema da playa canina en Barraña. E despois teño unha que lle fixen antes, pero non me contestou no punto, a ver se ten a ben contestarme agora, que é co tema de cures. Como está a cuestión esta? Porque creo que xa teñen, foi o que me dixeron, non o sei, non tuve tempo tampouco a falar con vostedes, que non estuve esta semana no Concello. Creo que non teñen financiación para este ano, e como vai a quedar eso? Que plans teñen a futuro con respecto a esa cuestión? De momento nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Alguna pregunta máis? Sí, señor García Díaz, ten a palabra. Gracias. Hoy no estaba boicoteado. Conocidos. Vamos a ver, el tema del esteiro. Nos preguntan allí que en el escalestri que siguen ustedes con ello, parece que han puesto dirección única y bueno, no creo que no hay mucho. En principio, pues entonces, bueno, nos gustaría si es que nos trasladen los informes por el informe que se ha hecho. Habrá un informe de alguien para saber cuáles son el informe que dice, para saber por qué se toma esa decisión, ¿no? Después, hace ya unos meses, cuando se estaba el tema de la contratación, perdón, de la oposición para 2 oficiales de este Concello, hice una pregunta y ustedes me dijeron que no, que tal, no sé qué, no sé cuánto. El 30 de junio hay un auto de que suspenden cautelarmente y que se pueden presentar 2 de los que habían reclamado. Lógicamente ahora ya hay 2 oficiales que fueron a ese concurso y tal, y estos 2 quedaron fuera. Hay que esperar la sentencia, evidentemente. Y la pregunta es obvia, ¿no? Es decir, si ahora tenemos 2 oficiales y estos señores la sentencia les da, hemos creado 2 perjuicios. Uno para los que se presentaron a esa oposición y que la han ganado, y estos 2 que tendrían derecho
y estamos hablando futuro, como dice tal, de esa tal. Entonces me gustaría saber qué decisión van a tomar ustedes respecto a ese asunto. Después, me mandaron una foto aquí, que después se la he de pasar, señor Luis, a usted, porque me preocupa, ¿no? Es decir, ya el tema de las cámaras en calles y demás, sin ningún tipo de explicación, parece ser que encima del despacho de la alcaldía, en una ventana, durante unos días ha habido una cámara grabando, no sé si tiene autorización, después te mando la foto, o sea, me la acaban de pasar, hacia la plaza, ¿vale? No sé las razones, bueno, queremos conocerlas y si tiene autorización, lógicamente, ¿no? Esa cámara, ¿qué tal? Yo le mandaré la foto, ¿eh? Sí, por supuesto. Entonces, bueno, me preocupa, me imagino que a usted le preocupará igual que a mí, ¿no? Vale, incluso tengo aquí una cosa roja, vale. Después también nos preocupa y nos gustaría conocer, porque bueno, parece ser que ahora ya hemos pasado de gente de listas y demás que se contratan en este concello a incluso familiares muy directos, ¿no? Entonces nos gustaría conocer el proceso selectivo de últimamente, sobre todo cuando en ese proceso selectivo se presentan hijos de concejales, no había pasado nunca. Entonces nos gustaría conocer eso. Espero que no sea el proceso selectivo, no sea por el sistema digital, ya sabe, de a dedo, porque lo cual sería bastante grave. Nada más, muchas gracias. Non vou a contestar a todo, pero algunha cousa así, sobre todo a do Cures, que a de Cures sí que hai xente que vexo que está preocupada e vou a intentar contestalo. Eu creo que xa o comentamos no último pleno, e se non foi nas comisións, non recordo exactamente, pero vou na hora a aclarar. Cando se presentou o post do este ano 25, presentouse como obra complementaria o saneamento de Cures, por 660.000, falo de memoria, euros, vale? Porque nós contábamos que en ese complementario que nos chegara da Diputación, bueno, que non se acercara aos 660.000, pero que non tuveramos nós que poñer moito e poder ejecutar a obra, vale? Por eso fixamos, porque tiñamos ganas de facer ese saneamento. Cando chegou ese adicional da Diputación, pois viñeron só 360.000. E nós non contamos cunha partida económica neste momento para bueno, poñer a parte que falta hasta chegar aos 660.000. Entón, a xente de Cures que falei, bueno, con membros da directiva e con algún veciño que veo por aquí tamén, lles dixen que a nosa intención a día de hoxe é, evidentemente, en este ano 25 non se pode facer, e a nosa intención a día de hoxe é poder facer no ano 26. Vale, é a intención a día de hoxe. Temos que, evidentemente, ver se contamos ca financiación e para poder facelo, pero esa é a nosa intención. Solicitan unha pregunta por escrito, entendo que se lle contestará tamén por escrito da Playa de Cans, o do Corviño solicitan, é Corviño, supoño que se referirá ao Corviño. Entendo que é Corviño. Entendo que é Corviño porque é onde se fixaron as modificacións, vale? Pasaránselle bueno, os informes e que os hai da policía para justificar eses cambios. Pregunta vostede polos oficiais. É un tema que está xudicializado. Esperaremos a resolución da xustiza e que sea o que a xustiza nos diga o que temos que facer. Se ha generado un problema por non haber tido la cautela suficiente haber esperado, sobre todo el tema. Nós basámonos nos informes naquel momento para continuar co proceso, porque os informes indicaban, e os informes están no expediente, os informes indicaban que o proceso se podía continuar e continuouse en base a esos informes. Judicializouse, ahora o xuez di que lo tiene que ver, bueno, pues esperaremos a sentencia e a ver que nos manda a facer. O da Cámara de Alcaldía, por favor, remítame a foto, por favor. E sobre os procesos selectivos, vostede como concejal e calquera dos que estamos aquí temos a nosa disposición o Departamento de Personal e os expedientes administrativos e todas as probas e todos os tribunales e todos os exámenes que se puxeron e que se fixeron para comprobar bueno, como quedou o resultado. Se vostede dubida de algo, podolle decir que meu sobrinho quedou de 29, por poñer só un exemplo. Pero, bueno, se ten algunha dúbida, se calquera de vostedes ten algunha dúbida sobre os procesos, bueno, pois aí ten o Departamento de Personal para revisar todo o expediente e ver se se cometeu algún erro nos procesos selectivos.
Moi ben, moitas gracias. Finalizamos. Boa noite.